¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a este programa Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Hoy vamos a analizar la actualidad de uno de los concellos de nuestra comarca, como es el de Ares. Saben que esta semana dábamos cuenta de esa reclamación del Bloque Nacionalista Galego en este municipio, una reclamación dirigida fundamentalmente hacia el equipo de gobierno, también hacia, lógicamente, hacia el alcalde Julio Iglesias, en el sentido de que se respetase la ley orgánica municipal en relación, sobre todo, a la información facilitada desde el gobierno, desde el partido del gobierno local, información hacia los demás partidos, hacia la oposición, y también esa ley que habla de la comunicación entre los partidos, por ejemplo, en los plenos municipales. Una reclamación que, como les decimos, hacía el Bloque Nacionalista Galego en este municipio, un asunto que trataremos en este programa, además de otros aspectos que afectan al concello de Ares. Y para ello tenemos con nosotros hoy al portavoz del BNG en este concello, Emilio Mesías. Muy buenas tardes, Emilio, y gracias nuevamente por estar aquí con nosotros. Muy buena tarde, gracias por la invitación. Bueno, hablaba yo de esa reclamación que presentabais esta semana. Presentada está, como bien nos comunicabais, y qué expectativas hay a partir de ahora, ¿no? Bueno, certo, acabamos de presentar un escrito dirixido ao secretario municipal, non? Ao respecto deses temas que apuntabas antes, de información, comunicación e tamén de participación, non? Estamos acudindo a unha práctica, bueno, seguida por parte do alcalde a hora de dirixir tamén os plenos, non? Onde a nos se nos coarta de alguma maneira a nosa labor de oposición e de presentar pois mocións, non? Como foi o caso de algunhas mocións que nos presentaron que deberan entrar no pleno do orde do día, xa que iban en tempo e forma, non? E que o alcalde se nega reiteradas veces a incluílas no orde do día simplemente porque a él, como él ben dice, non lle convén, non? O cal nos obriga a leválas mocións por vía de urxencia. E isto, pois, que conleva? Pois que primeiro se vota a urxencia e o pleno, como eles teñen a maioría absoluta, pois deciden que non é urxente, polo tanto, é un tema, unha moción que non se debate, non se vota tampouco. Bueno, e además hablabais de esa non celebración del pleno, por exemplo, de diciembre, ¿no? Que sí. Debería haberse celebrado a finales de ese mes, ¿no? Esa é outra práctica que nos estamos encima constantemente. Vamos a ver, plenos hai o pleno ordinario, o pleno extraordinario e o pleno por vía de urxencia, ¿no? O pleno ordinario é aquel que, cando se forman as corporacións municipais, pois sinalan na Constitución e que é, no caso de Ares, son os xoves ás 10 da mañá, non? Entón, todo pleno de fin de mes é o pleno ordinario, que será xoves ás 10 da mañá. Fora dai están os plenos extraordinarios e os plenos urxentes, non? O que xa pasou un par de veces é que eses plenos ordinarios non se celebran e se celebran noutra data, non? Co cal deixan de ser ordinarios e pasan a ser extraordinarios, e a cousa cambia, porque tampouco os extraordinarios permiten a inclusión de mocións, non? E é o que pasou tamén con o pleno dos orzamentos do que se celebrou, en vez de ser no pleno no ordinario do mes de decembro, celebrouse logo de dous aplazamentos, celebrouse o día 15 de xaneiro, non? Nos consideramos que un pleno cunha importancia que ten os orzamentos municipais, pois non se debe andar xogando, e menos deben ser plenos, pois, ordinarios. Se acaso extraordinarios, convocalos como extraordinarios, pero nunca pasar unha cousa para outra. Bueno, e a partir de ahora, Emilio, creéis que puede cambiar pronto esa política desde el gobierno local, esa política de información, comunicación y participación, una vez que se ha presentado ese escrito? Sí, nos entendemos que sí. De feito, pues nos o presentamos para que a cousa vaya mellor e haxe un maior entendemento entre o goberno e a oposición, que certamente, ainda que estamos en distintas posturas, non ten por que haber un mal entendimento. Simplemente cada quen defende, pues, a súa postura política, non? Pero todos nos debemos ceñir ao que é un regulamento e, como non, debe ser tamén que haxa unha participación por todos os grupos para que as cousas, pues, roden como teñen que rodar.
Bueno, ¿y crees que de forma indirecta esta situación que comentáis pueda afectar a los ciudadanos de alguna manera? Sí, está afectando aos cidadáns porque, de alguna maneira, lle están ao non aceptar mocións do BNG, pois o que lle están facendo é tapar a boca a todos aqueles cidadáns que dieron o seu apoio ao BNG, porque nós, en certa maneira, somos tamén a voz de todos aqueles votantes que nos votaron. Bueno, y hablando ya de temas concretos, unos temas que vosotros también os referís y recordáis que habéis hecho reclamaciones hace tiempo ya, es el del proyecto del abastecimiento a Cervás, ¿no? Es una de las principales preocupaciones del partido, ¿no? Sí, bueno, xa o ano pasado presentamos unha serie de escritos e de iniciativas ao respecto da obra de Cervás, do abastecemento, que para nós unha obra capital, importante, importantísima. E entón, nós daquela o que reclamábamos era o porqué a paralización das obras que tivo lugar o verano pasado, en que situación estaba a empresa, que deixaron ali as máquinas aparcadas, e se sabía o Concello, de alguna maneira, en canto se iba a dilatar o seu tempo, que previsión había de cando se iba a rematar a obra. Bueno, e que expectativas ou que información tiene el BNG, ¿no?, sobre el futuro de esa obra? Bueno, logo presentamos unha moción, que esta sí foi aprobada por unanimidade no pleno. Foi aprobada por unanimidade, pero tampouco se levou a cabo, no sentido de que nos decíamos que había que dotar dunha partida específica para o abastecemento de Cervás e que esta debería incluir non só unha parte da obra, que é o que iba o proxecto inicial, sino que tiña que ser un abastecemento que chegara a todas as vivendas da parroquia. Entón, iso foi aprobado, como dixía antes, con unha moción que presentamos nos, e non se celebrou esa comisión de Facenda onde se debía decir de onde se sacaba esa partida, e entón estamos agora con que se aprobou a primeira fase desa obra. E tamén hai que decir que nos no pleno presentamos unha emenda para engadir a esa obra, esa primeira fase, que deberá ser incluir tamén a segunda fase, porque había partida económica a través do POS para levarla a cabo. Como dicía antes, con a actuación do alcalde, non nos permitiu, fora de todo o regulamento, incluir esa emenda, e nos dixo que tiña que ser como moción pola vía de urxencia, o cal vai en contra totalmente do regulamento. Entón, o que temos agora é que se vai a realizar a primeira fase do abastecemento de Cervás e queda pendente esa segunda fase. E hablamos tamén de outro aspecto que preocupa al BNG dentro destas reclamaciones, que é o servicio de ayuda en el hogar, non? Sí, estamos tamén arrastrando unha mala práctica tamén de información, o cal nos leva a nos que, ainda que estamos na oposición, o noso traballo é fiscalizar a obra do goberno e tamén aportar algunhas ideas. Logo, nos non podemos aportar se non temos os datos, non podemos facer alguna aportación en positivo se desconhecemos os datos. E a respecto disto, tamén pasou o mesmo, solicitamos unha serie de información relativo aos servizos sociais, porque parecenos que está mal levada, económicamente non funciona moi ben, e hai xente que non chega, non? E esta información non nos ven, logo nos non podemos facer un plantexamento de mellora, non? Bueno, e hablando ya de un tema, digamos, moito máis importante que engloba tanto servicios como proxectos como del que hablábamos antes, o abastecimiento, está o documento dos presupostos para 2013. Bueno, en líneas generales, que valoración hace o BNG deste presupuesto? Pois lamentablemente non podemos facer unha valoración positiva porque volvese incidir no mesmo que se incidiu anos atrás. Son uns orzamentos artificiais, para nada van a ao problema que temos no Concello de Ares, e están lastrados tamén por unha situación provocada polo goberno do Partido Socialista nos 4 anos de goberno, onde houve un gasto excesivo e descontrolado, e nos levou a que estes se acudisen agora en auxilio ao plan de axuste. Entón, nos estamos baixo un plan de axuste que nos ten totalmente encorsetados. Son uns orzamentos de 5.054.000 euros de ingresos e de gastos, están axustados, pero decimos que son artificiais porque, desde logo, non van a plasmar a realidade.
Igual que fixeron outras veces, pois o que son os ingresos non os toman en consideración ao respecto dos anos anteriores, non? E así temos, por exemplo, que desta vez o que hai é un incremento abusivo no que son as, os prezos públicos, que estos están incrementados con respecto ao exercicio de 2011, tomo de 2011 porque é un exercicio pechado xa, o de 2012 sí. Ainda non se pechou, entonces nestes orzamentos que son estimados comparados con o de 2011 que xa é finiquitado, pois hai un incremento no que son os prezos públicos do 47,39%. Ou seja, que esa suba que quere plasmar o grupo de goberno, a quen lle repercute directamente é o ciudadano, non? Despois tamén hai un incremento bastante notable no que son as multas, que pasa a un 57% con respecto ao ano 2011 e que a nós nos costa creer de que eso vai a ser real, non? Por lo tanto, estamos que, en primeiro lugar, a quen soporta a carga destes dos ingresos para o Concello é ao cidadano, pero dunha maneira escandalosa, non? Outra cuestión importante é que dentro deses ingresos tamén unha parte importante son eses prezos públicos, non? Que sobre todo son os de axuda ao fogar, o que están levando a que algunha xente se dé de baixa, non? Porque hai xente que non pode pagar lamentablemente este servizo, non? O cal é unha situación pois lógica no momento de crise que estamos a vivir, no que cada vez hai máis xente máis necesitada, o número de parados no Concello de Ares pois igual que na comarca sube, entonces estamos ante unha situación que desde logo nós non habemos lógica cando hai outros capítulos no gasto onde non hai contención, como por exemplo os gastos pois derivados do grupo de goberno, por exemplo, non? Entón nos presentamos unha queixa formal xa antes do pleno na Comisión de Facenda porque descubrimos que ao noso entender hai un mal cálculo no que son as taxas de axuda ao fogar e que está por encima do que de verdad se debe cobrar aos usuarios, non? O sea, nestes cálculos que votou o Concello, o usuario vai a pagar máis do que lle corresponde. Esos son os nosos cálculos e estamos á espera dun informe da Xunta de Galiza que queremos que corrobora o que nos dicimos. Por lo tanto, nos eso advertimos xa antes dos orzamentos e dixemos que eses orzamentos non eran reais, non? Estamos á espera.